Bueno, pois, boa tarde. Benvidas e benvidos tamén a esta nova sesión do ciclo Democracia, pero que democracia. Permitídenme que lea algunhas cousas algunhas notas que tomei acerca do noso invitado, se reflexionamos alrededor desta cuestión desde unha perspectiva histórica, con Xosé Ramón Veiga Alonso, especialista en Historia do século XIX e profesor titular no Departamento de Historia Contemporánea e de América na Universidade de Santiago. A elle debemos a magnífica tese sobre o conde de Pallares e o seu tempo, 1828-1908, política, ferrocarrís e agrarismo en Galiza, e moito máis recientemente a biografía de Juana de Vega, centrándose no seu papel político e subliñando o seu carácter progresista. Xosé Ramón analizou o proceso de politización liberal, de socialización da política e de desenvolvemento dunha cultura política liberal durante o século XIX. E por ilo entendemos na sección que era a persoa adecuada para pensar e reflexionar alrededor do noso concepto de democracia e mesmo extraer paralelismos entre aquela e esta época, tal e como subliñou tamén a presidenta xusto na presentación anterior, non? Alrededor dos acontecementos de 1846 en Lugo, co pronunciamento do xeneral Solís, que remata fracasando, pedimos a Moncho que nos acompañase esta tarde e con gran tino nos propuxo tamén o título que xa comentamos, o máis difícil de aceptar a derrota, pluralismo político, participación e democracia no século XIX. E, efectivamente, onte e durante toda esta semana pensamos neste título, no acaído que era e no ben posto que estaba, non? Agradecemos, polo tanto, que aceptase o convite e organizamos a sesión máis ou menos en 3 bloques. En primeiro lugar, suxerinlle a Xosé Ramón que nos fixese unha breve introdución ao significado do levantamento de 1846 dentro do que era o contexto do político do XIX. Despois xa podemos, nunha segunda sección, empezar a ver que paralelismos podemos extraer coa situación actual e, por suposto, pois estaremos finalmente abertos a calquera intervención do público presente. Moitas grazas e xa les deixo con Xosé Ramón. Gracias. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Diante de nada, pois, grazas ao Consello, grazas a Isabel por pensar en min para estar aquí esta tarde chuviosa. Os que vimos de Lugo, pois sabemos que en Lugo cantaba o sol, e chegamos a Santiago, e en Santiago sempre está zarzallando, non sei como se amaña esta cidade, non? Bueno, o certo é que cando me comentaron o tema do 46, home, a verdade que non acababa de ver como podía eu encadrar ben o tema nun ciclo de democracia, non? Sobre todo de democracia incluso dende unha perspectiva exclusivamente decimonónica. E o certo é que lle estou dando bastantes voltas ao tema, e a ventaxa de empezar a escribir un pouco máis tarde ten que, bueno, a veces a propia actualidade che dá un pouco as referencias, non? E debo de confesar que o título de que o máis difícil é aprender asumir a derrota, en realidade, a partir dunhas reflexións de lecturas en prensa que me pareceu que eran atinadas tamén para esta charla, para esta reflexión. Entón, me vades a permitir, e tamén Isabel, que varía un pouco a maneira como máis ou menos quedáramos, ou a falar prácticamente nada do contexto do 46, pero un pouquiño máis adiante, en toda a intervención xeral. Pero eu o que quero facer realmente é unha cousa un pouco diferente, non? Un pouco diferente, que convide a reflexión, e que permita, de alguna maneira, situar, polo menos históricamente, o que era a democracia, o ser demócrata no século XIX, e algunhas, non vou dicir leccións, a mí non gusta nada esta palabra de leccións da historia, pero sí que dé a pé a reflexionar sobre que, aínda que a historia non se repite, porque as circunstancias non son as mesmas, sí é certo que hai algúns elementos
creo que van sair bastantes ou algúns, que, sin embargo, sí é útil botarlle unha ollada ao pasado para intentar, por lo menos, comprender un pouco mellor o presente. Non na busca de leccións, porque non é ese o obxectivo, pero sí na búsqueda de referentes, por lo menos de referentes. Bueno, certo que eu estaba pensando un pouco en como estruturar, bueno, pois eso, a intervención, a charla, a entrevista, o debate, o que íbamos a facer. E claro, estaba a sair moi histórica. Confeso que me estaba a sair moi histórica, moitos datos, moitos nomes, moitas constitucións, moitos períodos, moitos, bueno, demasiado académica, demasiado de manual. Non? Isto en parte é defecto, evidentemente, do animado, é o que é e non pode deixar de selo, pero tamén era efecto de que hai apenas un mes, son destas casualidades que hai, saiu un libro moi voluminoso, máis de 800 páxinas, de un historiador catalán que bueno, coñezo personalmente, que é Quintí Casals, que se titula Los orígenes de la democracia contemporánea en España, 1808-1890, é dicir, tal cual se podía traer aquí a Quintí. Non? E un libro no que, eu acabei de lelo ora hai nada, non queda periódico, individuo, manifesto ou sublevación que no século XIX tivese un mínimo contido democrático que non aparece aí. E, polo tanto, a todos aqueles que podades estar interesados neste tema, dende logo, é un libro recomendable, aínda que non podo menos deixar de dicir que é un libro tamén bastante pesado. Sí, mira, Quintí Casals, Los orígenes de la democracia contemporánea en España. É un libro de Prensas Universitarias de Zaragoza e Universidade de Lleida. A clase 6. E aí, bueno, calquera mínima, xa digo, referencia democrática que se poda atopar no século XIX está aí, non? Fais un pouco pesado de ler, é certo, é máis de consulta que de lectura, pero bueno. Unha vez que acabei de ler o libro de Quintí, bueno, dixen, bueno, isto non vou volver a facer, nin vou a facer algo parecido, vou intentar ofrecer unha perspectiva un pouco menos histórica, un pouco máis conceptual, se queredes, se me permitides, un pouquinho máis ensaística, na que, bueno, pues intentarei repasar algunhas ideas clave que permitan, bueno, pues reflexionar dende hoxe sobre as orixes, as posibilidades e, sobre todo, sobre os atrancos, os moitos paus na roda que tivo o desenvolvemento das ideas democráticas na España do XIX, neso que Quintí Casals chama as orixes da democracia, que además subtitula dunha maneira moi acaída todo por el pueblo e para el pueblo. A primeira idea que me gustaría compartir con vos é que hai que sinalar unha falla, hai que sinalar unha eiva. E é que na España do século XIX, creo que se pode asegurar sin medo a trabucarse, e agás para o período entre 1868 e 1874, conhecido por todo, de sexenio democrático, a democracia é unha planta exótica na España do século XIX. Unha planta que tivo unha enorme dificultade para arraigar na España do século XIX. Ainda que só sexa polo feito de que unha precondición básica para calquera democracia, mesmo para a democracia vista con ollos decimonónicos, para a democracia en versión século XIX, que evidentemente non é democracia pós Segunda Guerra Mundial, nin a do Estado de Benestar, nada parecido, outra cousa, un estándar básico que é dispor dun sufraxio universal masculino, recalco de masculino, porque na democracia do XIX realmente sufraxio universal sen ese apelativo de masculino prácticamente non o defende ninguén, pero é que nin sequera ese estándar mínimo de sufraxio universal se cumpre ata 1890, unha época tremendamente tardía. Se ademais a este apelativo de sufraxio universal masculino lle queremos sacar o masculino, evidentemente temos que irnos xa á Segunda República, a Constitución de 1931, que é a primeira vez que permite o voto femenino. Pero que se me apurades un pouco máis e a este estándar de democracia lle aplicamos un mínimo de continuidade e un mínimo de praxe electoral limpa, realmente nos temos que ir prácticamente ás eleccións de 1979, que é cando realmente poderíamos dicir que, bueno, este estándar básico de calquera sistema democrático que é dispoñer dun sufraxio universal, pues, bueno, mínimamente ten
a súa aparición, non? E é que nin siquiera no sexenio democrático creo que se poida falar, non se pode, dunhas eleccións minimamente limpas. Pois sabemos que no sexenio democrático as eleccións foron manipuladas polo goberno, polos sucesivos gobernos, e non se pode falar en absoluto dun sistema electoral, bueno, mínimamente democrático nese sentido, non? Si hai outros aspectos do sexenio democrático que evidentemente sí que, bueno, son máis acaídos para falar de democracia. Por lo tanto, para falar do século XIX e para falar da democracia no século XIX, eu creo que compre situar moi ben o que son as súas dimensións reais. Falar da democracia no XIX é un desexo, eu diría que basicamente minoritario entre as forzas políticas en pugna, eu diría que claramente minoritario, un desexo que busca establecer efectivamente un sistema que obedeza aos principios democráticos e que loita, pero loita sin éxito, por acadar que, bueno, ese desexo se convirta en realidade no século XIX. É dicir, o balance neste sentido eu creo que é francamente escaso. Francamente escaso. E é que o proceso de democratización en España eu creo que ten un camiño moi longo, moi dramático, por todas as guerras civis e todas as ditaduras que xalonan o proceso. E o que creo que é máis importante e é tamén un pouco desacougante é que é un proceso que sigue en marcha. Eu lembraba estes días, e acabo de ver ademais en Follas Novas, mirando libros ali, un dedicado a este tema, o famoso libro de Francis Fukuyama, non? Daquele ano olímpico de 1992, non? O libro na que, bueno, Fukuyama, de alguma maneira, no que agora nos interesa, basicamente o que viña a dicir era que, bueno, triunfara casi a nivel global unha fórmula política democrática, bueno, dun modelo anglosaxón de democracia máis liberal que propiamente social, pero que estaba a piques de convertirse realmente no gran paradigma político do século XX e, por suposto, do século XXI. Pasados 30 anos prácticamente deste vaticinio de Francis Fukuyama, pois eu creo que é evidente que o vaticinio resultou completamente errado. Como xa no seu momento, e me acordo moi ben, nos dixera o profesor Xusto Beramendi nunha conferencia que dera en Historia, que lle pedíramos comentando o libro de Fukuyama, e xa avanzaba que non estaba en absoluto de acordo coa tese de Fukuyama, non? Institutos non teñen en absoluto claro esta idea, non? E esta necesidade de afondar realmente nunha democracia, sobre todo nos valores sociais da democracia, na diminución destas desigualdades económicas absolutamente escandalosas que se están producindo e afondar nunha real igualdade de oportunidades. E ainda que só se por isto, eu creo que paga a pena, bueno, botar unha ollada retrospectiva de onde vimos no século XIX para chegar, polo menos a onde estamos hoxe. Bueno, eu diría que ao longo de todo o século XIX en España a aceptación da derrota non formou parte de ningún dos actores políticos principais. Os actores políticos principais na España do século XIX son os liberais moderados, logo conservadores, e os liberais progresistas, logo liberais fusionistas. É certo que hai outros actores políticos, por suposto que sí, pero os principais, os que realmente tocan poder e detentan o poder, son estes dous. E o certo é que entre estas dúas escisións da unitaria, en principio, familia liberal, non hai esa aceptación da derrota. Non hai unha aceptación da derrota porque nunca hai un acordo de mínimos que permita precisamente aceptar o resultado dos procesos políticos, ou do proceso político neste caso.
De tal maneira que calquera derrota no século XIX, calquera derrota política, se ollaba como probablemente fraudulenta, como non válida, e, polo tanto, nese sentido, como susceptible de ser negada ou como susceptible de ser contestada mesmo pola forza das armas. Eu creo que na base do que é o armazón desta historia política da España do século XIX está, en boa medida, esta falla dun acordo de mínimos entre os protagonistas do proceso político para aceptar o resultado neste caso das eleccións. E isto vai a tardar moito tempo en conseguirse. De feito, prácticamente non se consigue ata 1885. En 1885, co famoso Pacto do Pardo entre os liberais de Sagasti e os liberais de Cánovas, non se consigue este mínimo acordo, un acordo de mínimos, que ademais vai ser un acordo de mínimos elitista e, por suposto, non democrático. E, por suposto, non democrático. Pero, ata ese momento, nin siquiera se pode falar de que os protagonistas reais da vida política do país tivesen un acordo de mínimos para aceptar a derrota dentro do marco político no que se desenvolvía. Por que ten tantos atrancos, ou por que tivo tantos atrancos o espallamento das ideas políticas democráticas desta España do XIX? Bueno, pois eu vos vou a propoñer, me permitides que vos tutee, 6, 7 puntos que eu creo que son, poden incidir ou servir para a reflexión de por que esta enorme dificultade para que a democracia arraigue nesta España do século XIX. Eu diría que, en primeiro lugar, hai que ter en conta, e o que vou dicir non ten nada de novidoso, pero, bueno, é simplemente unha especie de recapitulación, en primeiro lugar, o marcadísimo protagonismo militar na dinámica política. O século XIX é un século terriblemente violento. É un século que contempla dúas invasións francesas, 1808 e 1823, é un século que contempla unha guerra da independencia, unha francesada que ademais ten trazas claras de guerra civil, que contempla 3 guerras carlistas, das que eu creo que lle preguntamos a inmensa maioría dos nosos alumnos e as nosas alumnas non saben absolutamente nada. 3 guerras carlistas durísimas, que teñen sobre todo a primeira e a terceira un componente de guerra civil moi evidente. E todo isto entreverado por unha enorme cantidad de pronunciamentos militares, uns exitosos, outros fracasados, aquí falaré algo de Solís, uns exitosos e outros fracasados, que culminan, pois, nada menos que coa derrota no enfrontamento bélico de 1898, que tamén se explica normalmente bastante mal. 1898 é simplemente a pinga que reborda o vaso. A guerra está máis ou menos presente, en ocasións moi presente, en ocasións latente, de 1868. Son casi 30 anos de guerra de Cuba condicionando a política en España e, sobre todo, condicionando a vida e o horizonte de futuro de milleiros e milleiros de mozos españóis que foron a perder a súa vida a Cuba. E iso estuvo aí latente prácticamente 30 anos. É dicir, se nos fixamos no conxunto do século, é un século tremendamente marcado pola violencia e tremendamente marcado polo intervencionismo militar. Porque se repasamos a nómina dos políticos, dos rexentes, dos principais dirixentes dos partidos do XIX, non salen un feixe de militares. Non os vou a repasar, ni moito menos, pero sin máis longe, Narváez, Espartero, Pavía, Martínez Campos, que sei, Prín Serrano, Topete, é dicir, que non salen os que queiramos. É dicir, hai unha permanente militarización da vida política. Non deriva en dictaduras militares, ollo, non digo eso, pero sí digo que estes militares, estes generais, están condicionando constantemente o proceso político, pero dunha maneira constante. E, de feito, isto singulariza bastante o caso español no conxunto da Europa occidental. O singulariza bastante. Non hai, creo, ningún exemplo, ningún país da Europa occidental que teña a cantidade por centímetro cuadrado de militares políticos que ten España. Teño aquí unha retaíla de intervencións militares, non vou a falar dela, simplemente me vou a referir a unha delas. E esta de Solís, de 1846. A ver, a intervención de Solís en 1846, ese pronunciamento de abril, en realidade é un pronunciamento de militares progresistas en contra do goberno moderado do general Narváez naquele momento.
isto xa se explicou hai moitísimo tempo, pero, bueno, nunca está de máis dicilo, pero que ten, claro, un componente engadido, que é esa achega dos mozos provincialistas universitarios, dos Faraldo, dos Romero Ortiz, do Rúa Figueroa, que lle achegan un componente realmente galeguista, ou de primeiros gromos do galeguismo a este pronunciamento de Solís. Pero o pronunciamento de Solís, en realidad, podémoslo ler como tantos outros pronunciamentos, eu diría que prácticamente todos do 19, como a non aceptación dunha derrota. Neste caso, a non aceptación da imposición do réxime dos moderados da Constitución de 1845, que se considera lexítima, que se considera que ataca as bases constitutivas do liberalismo e que se entende que pode ser perfectamente atacada pola forza das armas. Isto é unha herdanza que se prolonga durante todo o século, esta herdanza do militarismo, que evidentemente é un factor que pouco axuda ao desenvolvemento de valores ou de ideas de tipo democrático. Un segundo factor que eu creo que é moi interesante, e este nos achega un pouco máis á realidade actual, é a acción partidista da Coroa. A ver, en boa teoría liberal, a Coroa é unha institución políticamente neutra. En boa teoría liberal. No sentido de que, dentro das moitas atribucións que as constitucións do século XIX lle conceden á Coroa, hai dúas que son fundamentais, que son o libre nomeamento de ministros, pode nomear e destituir a libre vontade o soberano de turno, e segundo, o decreto de disolución de Cortes e de convocatoria electoral, que é fundamental para que o goberno convocante finalmente logre vencer nas eleccións. Teóricamente, esa función da Coroa no século XIX debería ser unha función moderadora. É a que Guizot sempre falaba da función moderadora da Coroa. Pero é evidente, porque esa Coroa, en boa teoría liberal tamén, debería ser capaz de interpretar o estado da opinión pública para nomear un presidente do goberno sin estar imbuída ao titular da soberanía, o titular da Coroa, de matices partidistas, non? Pero isto na España do século XIX non acontece nunca. Non acontece nunca. Dende logo, ata 1868, a Coroa ten unha clarísima querencia polos liberais moderados, e isto é un facto, non é unha opinión. De feito, os momentos nos que hai un liberalismo progresista dominando en España, 1836-37, 1840, 1854, 1868, nunca é porque a Coroa, neste caso Isabel II, chamase a gobernar os líderes progresistas, senón que foi efecto sempre de pronunciamentos militares ou de insurreccións armadas. Nunca foi efecto de que a Coroa exercese ese poder moderador e, efectivamente, chamase a gobernar a eses outros liberais, a eses liberais progresistas. Isto, cando se vai a solucionar, polo menos entre aspas, cando esta Coroa empeza a exercer un papel un pouco máis neutral e un pouco máis de moderador, é coa Restauración. A partir, sobre todo, de 1881, ou eu creo que máis propiamente de 1885. Pero a costa de establecer un sistema que é un sistema elitista, é un sistema non democrático e é un sistema que inclúe na súa propia existencia como elemento basal a manipulación electoral. Pero polo menos aí sí que hai un mínimo acordo, un acordo de mínimos entre esas dúas grandes forzas liberais, que son as que realmente, por dicirlo así, cortan o bacallao, para aceptar os resultados electorais sin recurrir inmediatamente ou de aí a un pouco tempo a forza das armas para revertir ese resultado. Por lo tanto, e polo que é a participación da Coroa no proceso, neste proceso difícil de rastrexar de democratización na España do século XIX, a participación da Coroa realmente é mínima, o cal, por outro lado, é bastante lógico. Bastante lógico por algo que direi moi ao final, pero que adianto xa, e é que no século XIX democracia era igual a república. E isto creo que o libro que ti Casals neses 800 e pico páxinas o demostra, pero con todas as fontes que poidamos desexar. Democracia e república no século XIX camiñan da man, e, polo tanto, é bastante lógico que dende a institución monárquica non fose precisamente unha ideoloxía
que cabese manexar e ter en conta para desenvolver o proceso de manexo político do país. Se hai unha expresión eufemística no século XIX que retrata moi ben o que é o papel dos gobernos, o papel dos que teñen o poder, sobre todo a nivel electoral. Como ves, me estou centrando bastante no nivel electoral porque creo que é o máis asequible. Esa é unha perífrase, ou parecía inventada por Posada Herrera, non sei se inventou Posada Herrera ou non, pero é o da influencia moral do goberno, a influencia moral do goberno, que é un deses eufemismos moi do gusto do século XIX, que o que agochan realmente é eu diría que unha intervención electoral sistemática por parte dos gobernos convocantes das eleccións para gañalas, é dicir, un fraude electoral dende o propio goberno. E é que no século XIX eu creo que é difícil atopar unha soa elección que responda a uns parámetros de mínima limpeza, no sentido de que non fosen interferidas de outra maneira polo goberno de turno. E isto tanto en épocas de sufragio censatario como de sufragio universal. Isto pasa tamén co sufragio universal masculino no sexenio. Isto tamén pasa. E tanto por parte de gobernos, digamos, de matiz conservador como de matiz liberal. Eu creo que no século XIX o debate, que nos pode resultar un pouco extraño, non era si o goberno debía ser máis ou menos proactivo ou máis ou menos neutral no que é de cara ás eleccións, que ese era un debate aberto no século XIX, que eu creo que no século XX, afortunadamente, parece que está superado, senón que eu creo que o debate era os límites desa intervención gubernamental, é dicir, ata onde podía desenvolverse esa influencia moral do goberno para que os prexudicados, os actores prexudicados non se visen impelidos a lanzarse a unha loita armada ou a recurrir ao espadón de turno para reverter a situación. É dicir, o debate non era tanto se o goberno debía ou non intervir nas eleccións, que sí, e ata moi adiante, pero moi entrado o século XIX, a maior parte das forzas políticas defenden a intervención do goberno nas eleccións, o que xe entenderíamos por fraude electoral, senón cal eran os límites. De feito, os gobernadores civis nunca os sustituían por ganar ou perder eleccións, senón por como o facían. Non era o mesmo ganalas con pouca intervención que ganalas cunha intervención exagerada. Iso era o que non acababa de estar ben visto, pero que o goberno podía intervir nas eleccións, eu creo que casi todos os actores políticos presentes no século XIX o tiñan bastante claro. Dito de outra maneira, todos tiñan bastante claro que o terreo de xogo estaba embarrado, que as eleccións non ian ser limpas, iso tiñan claro todos. Pero nun exercicio que eu diría de hipocresía histórica, tamén todos tiñan sempre un as na manga. E era que se ese resultado non era do agrado dos meus, non era o que eu agardaba, sempre me quedaba o as na manga de dicir que eses resultados eran fraudulentos e que, polo tanto, eu tiña o dereito de contestalos mesmo pola forza das armas. Que isto é o que se vai a conseguir, polo menos, parar coa restauración. Polo menos parar este recurso aos exércitos. Iso non quere dicir que os militares non influíran no réxime de restauración, que influen unha barbaridade, sobre todo pola guerra de Cuba, pero polo menos xa non hai ese cancro que de alguma maneira se devora a si mesmo e que impide calquer avance en sentido democratizador, porque sempre hai o as na manga de non aceptar esa derrota. Logo, outro punto que quixera tamén traer a colación é o impacto que o clientelismo ten como outro elemento negativo no desenvolvemento das ideas democráticas en España, das que vou a falar moi pouco, porque realmente non creo que haxa moito que falar despois do que escribiu Quintín. É dicir, esas relacións clientelares, ese intercambio desigual de favores e servicios discrecionais a cambio de apoio político, forma parte consustancial da vida política do século XIX. Isto é a armazón do sistema. Igual que o é a intervención dos militares, igual que o é a influencia moral do goberno, é a utilización de mecanismos clientelares cun sentido electoral. Aquí o que me interesa é que xa hai algúns anos, algúns autores, algúns de fora de España, por exemplo, Jean-Louis Briquet, e algúns españóis,
por exemplo, Roberto Villa García, puxeron sobre a mesa a posibilidade de algo que poderíamos chamar como unha vía clientelar de acceso á democracia, que é unha tese bastante polémica, pero que eu creo que paga a pena polo menos poñela en riba da mesa. Que dicen estes defensores dunha, non sei se defensores, pero bueno, impulsores desta posibilidade dunha vía clientelar de acceso á democracia? Pois o que veñen a dicir é que as negociacións de tipo clientelar nos procesos electorais levarían a unha diminución da fraude protagonizada polos gobernos, e esta praxe negociadora, xunto coa progresivo desenvolvemento dos partidos, de partidos de notables a partidos de masas, iría facendo posible un sendeiro de aprendizaxe da democracia partidista por unha vía clientelar. É dicir, a fórmula sería, de alguna maneira, menos fraude gubernamental a cambio de máis clientelismo político. Menos fraude do goberno, máis clientelismo. Menos fraude, máis ofrecemento por parte dos partidos de servizos. Xa non tanto de servizos de carácter face-to-face, é dicir, servizos de carácter individual, sino de servizos de carácter colectivo. E estes autores, de alguna maneira, defenden que esa foi unha vía posible de desenvolvemento da democracia clientelar, que está ben estudada, por exemplo, para Italia, que está, eu diría que tamén bastante ben estudiada para, polo menos unha parte da historia política inglesa, pero sobre todo para Italia, pero que en España non tivo maior percorrido. Non tivo maior percorrido porque os sucesivos gobernos do século XIX nunca deixaron de exercer un forte fraude electoral, nunca permitiron que eses partidos clientelares, pero que pouco a pouco se estaban desenvolvendo como partidos cada vez máis de masas, pudesen realmente ter un intercambio de favores a nivel electoral que permitise diminuir a fraude por parte do goberno e aumentar esta outra variante máis negociadora. Isto, por suposto, non é da noite para a mañá, ni moitísimo menos, pero sería un posible camiño. Isto intentouse en España. Roberto Villa ten un análise moi interesante das eleccións de 1879. As eleccións de 1879, Roberto Villa García ten unha análise moi boa, porque son unhas eleccións que organiza Manuel Silvela, e Silvela lle dá ordes estrictas aos gobernadores de non intervir, de non utilizar os resortes gubernamentais. E o certo é que son eleccións competidas, as máis competidas da restauración, pero con moita diferencia as máis competidas, porque houve realmente competencia partidista, entreverada, por suposto, de componentes clientelares, claro que sí, pero libre, en boa medida, de fraude por parte dos gobernos. E isto, Roberto Villa entende que sería un avance que, de continuar, podería dar lugar a unha posible senda de democratización por esta vía clientelar. De feito, Roberto Villa acaba de sacar outro artigo há relativamente pouco tempo, aínda máis polémico, no que ven a contradicir esa idea que temos todos asumidas de que a ditadura de Primo de Rivera, o golpe de Primo de Rivera, se chegou como o resultado do fracaso absoluto da restauración. E o que ven a dicir Roberto Villa, isto tamén é polémico, evidentemente, é que non é exactamente así, sino que probablemente o que estaba padecendo o réxime da restauración era un proceso de maduración, un camiño de democratización que creaba, claro, moita inestabilidade, é certo, que creaba moita fragmentación partidista, isto meteu moito medo a segundo que elites do país, e aí estaría a orixe do golpe Primo de Rivera. Non sería tanto un fracaso como unha crise de madurez, ou unha crise dun proceso de madurez que co tempo, isto é historia ficción, podería chegar a donde chegase. Eu creo que esta é outra idea interesante, non? Non sei canto tempo. Eu creo que... Até 7? Sí. Entón, sobra un tempo. Bueno, outra idea máis que quero, como vedes, estos son píldoras, non? Outra idea que quero poñer en riba da mesa, porque a mí sempre me chirreou bastante, é esa argumentación trampulleira antidemocrática de que no século XIX o que se intentou foi que votasen os mellores, que votasen os escollidos, que votasen os seleccionados. A ver, todo o século XIX o que domina é o sufragio censatario, agás entre 1868 e 1874. Todo. Hasta 1890 que se establece o sufragio universal masculino,
Todo é prácticamente sufragio censatario. Isto que supón? Isto supón que de partida hai unha selección moi forte dos actores dun dos elementos básicos de calquera democracia, que é poder votar. Hai unha selección de partida brutal. De feito, hai momentos na historia de España do século XIX no que a porcentaxe de varóns adultos de maiores de 25 anos que poden votar é ridícula. Pero ridícula quere dicir ao mellor o 0,5%. O sea, ridícula. Ridícula. Se supón que só poden votar os mellores, os seleccionados, os elexidos. Isto está na base do liberalismo. O liberalismo entende que o sufragio non é un dereito, é unha función. E que a función a teñen que elexir, a teñen que desenvolver os mellores. Quenes son os mellores? Os propietarios e os sabidos. É dicir, aqueles que pagan determinado nivel de impostos e aqueles que teñen unha determinada formación. E iso xa xenera de partida unha selección brutal daqueles individuos adultos, varóns, maiores de 25 anos que poden votar. Brutal. Pero hasta aquí isto é teoría. E isto se pode discutir. E, de feito, isto yo discutiron. Se discutiu no século XIX. Porque os demócratas e os republicanos dicían que isto non era así. Pero que, ademais, esta argumentación, que é onde quería chegar eu, recolle unha trampa. Unha trampa que eu creo que a veces nos pasou bastante desapercibida porque a veces os historiadores compramos demasiado os discursos dos propios políticos. Dos propios políticos do XIX. E a trampa é que, logo desa selección, que, insisto, en algúns momentos, só permitía votar ao mellor ao 0,5% dos varóns adultos maiores de idade, logo desa selección había outra criba, que era a criba que facía o goberno convocante para lograr que os votos fosen aos seus candidatos, utilizando para iso todo tipo de triquiñuelas electorais. Co cal aquí do que se trataba non era de elexir os mellores de partida e logo permitir un proceso electoral limpo, sino que do que se trataba era de seleccionar de partida e logo facer unha dobre selección en función dos intereses do goberno de turno ou do patrón clientelar que dominase no distrito de turno. Aquí xa hai unha dobre selección. E, evidentemente, aquí ese argumento de o voto dos mellores cai polo seu propio peso, porque que nin sequera se confía nese 0,5, 1%, 2%, 5%, me dá igual, de varóns adultos que se permitía votar. Porque esas eleccións nunca foron limpas. Por lo tanto, o que estamos falando aquí é dunha minoría selecta, pero ademais logo, de novo, cribada, pasada polo cedazo, de o intervencionismo gubernamental ou o intervencionismo do patrón clientelar. Outro punto que tamén me gustaría comentar, e que tamén está na base mesma da cultura política liberal, é o difícil manexo que na España do século XIX hai do dereito de insurrección. A ver, na cultura política liberal, nas bases mesmas do liberalismo, contemplase o dereito de insurrección contra a tiranía ou despotismo. Isto ni siquiera inventaron os liberais. Isto é algo que ven incluso de máis atrás, bastante máis atrás. Claro, este dereito de insurrección funciona moi ben cando se trata de facer fronte a un rei absoluto. Porque se pode falar de que loitamos contra o despotismo, loitamos contra a tiranía, o único medio que temos para facelo é pola forza das armas, por medio dunha rebelión armada. Pero claro, este dereito de insurrección é moito máis difícil de manexar cando falamos xa dun sistema no que hai eleccións, fraudulentas, pero hai eleccións, na que hai unha serie de actores que participan dese proceso político, e cando esas eleccións están amparadas por ordenamentos constitucionais. Do XIX, sí, pero por ordenamentos constitucionais. E a España do século XIX ten moitas constitucións. Ten a de 1812, ten a de 1837, ten a de 1846, ten a non nata de 1856, ten a de 1868 e ten a de 1876. É dicir, por constitucións e ordenamentos constitucionais non vai mala cousa. E claro, como se manexa ese dereito á insurrección que funciona moi ben nas orixes do liberalismo contra a tiranía ou despotismo dos reis neste novo contexto? Pois non é fácil. Non é fácil porque a vara de medir onde se pon. É dicir, cando realmente podemos dicir que a insurrección, o golpe armado, o golpe militar está justificado ou non está justificado? Porque o derrotado sempre pode dicir que foi derrotado de maneira fraudulenta. E iso
é unha constante no século XIX español. Sempre pode dicilo, sempre pode dicir que o seu dereito de insurrección está amparado porque se atacan as bases do sistema liberal, porque se atapan as bases do sistema constitucional, porque se quere casar a raíña cun estranxeiro, 1846, porque se establece un sistema impositivo que vai contra dos principios básicos do liberalismo, tamén no 46. É dicir, sempre hai a posibilidade de recurrir a esta idea de que os resultados son fraudulentos, que os resultados, neste caso das eleccións, van contra os preceptos constitucionais ou as bases mesmas, os alicerces mesmos do sistema liberal, e, polo tanto, temos sempre unha disculpa para atacar ese resultado e intentar revertilos. Digamos que o que era un mantra do liberalismo original, que ten, ademais, un forte componente reivindicativo neste sentido, pois logo se revira nun principio que é difícil de manexar cando a situación realmente varía, cando este mantra se utiliza non contra un rei tirano, sino contra os outros que gañaron as eleccións. Fraudulentamente e con intervención do goberno, sí, pero amparados por unha constitución, tamén. Entonces, isto é máis difícil de manexar. E logo está, estou acabando xa, a aspiración, que tamén é moi característica do liberalismo do XIX, a unión liberal. A unión liberal, a unión de toda a familia liberal. Que a medio prazo, a curto e medio prazo, supón unha negativa do pluralismo político. E é que o unitarismo, isto o estudou moi ben un francés, Lucien Jaume, para Francia, o unitarismo é unha aspiración moi característica do liberalismo primixenio. A idea é que a expresión política da comunidade é unha, o interese político da comunidade é un, a vontade política é unha, e, polo tanto, ten que ser un tamén a representación política desa comunidade. O que se está apelando é sempre á gran familia liberal, a unión de todos os liberais. Isto funciona ben en épocas de loita contra o absolutismo, pero funciona peor cando esta mesma idea, esta mesma aspiración da unión liberal se intenta aplicar noutros contextos, neste caso no contexto da España de mediados do século XIX. De feito, a última tentativa que se fai en España por volver a reconfigurar esa un pouco mítica familia liberal é o famoso goberno da Unión Liberal de O'Donnell entre 1858 e 1863, que fixadevos ben o que supón. Para situarnos ben o tema, o que quería fazer O'Donnell era deixar fora do sistema, por un lado, os carlistas e, por outro lado, a quen? Os demócratas, é dicir, os republicanos. E no medio, toda a gran familia liberal. E estuve a piques de saírlle ben. Pasa que eran demasiados os intereses a amalgamar como para que tivese continuidade. Estivo a piques de saírlle ben. Ao mellor con outra raíña e tivese saído ben. Estivo a piques de conseguirlo, pero o que buscaba O'Donnell era iso. Era crear de novo un gran partido liberal e deixar fora do sistema o que eran forzas nese momento entendidas antisistémicas. O carlismo por unha banda e a democracia e os republicanos pola outra. E isto, bueno, ainda en 1858-63. Bueno, unha etapa bastante avanzada para seguir falando do mito das orixes da unión liberal. Non? Dicía que isto dificulta moito a aceptación do pluralismo político porque, claro, a idea de fondo é que non é lexítimo que haxa diferentes expresións desta familia liberal. Non é lexítimo que haxa como mínimo dúas expresións, unha progresista, outra moderada, unha conservadora, outra fusionista, deste ideal unitario liberal. E iso leva a non aceptar o adversario. De feito, o adversario está aí. A división entre os liberais se ve perfectamente xa no trienio liberal, entre 1820 e 1823, pero perfectamente. Pero é unha división de facto. De facto. Pero esa división non se acepta no sentido de que os propios liberais non aceptan que o outro liberal, o que non é exactamente da miña corda, poida tamén gañar unhas eleccións e poida tamén acceder ao poder político. E aí hai ese roce, esa non aceptación do adversario, no fondo, esa dificultade para aceptar o pluralismo político, para aceptar que un mesmo electorado poida ser liberal dunha maneira ou doutra maneira. Neste caso, moderado ou progresista, conservador ou liberal fusionista. E, insisto,
Fora quedan o carlismo e fora quedaba a democracia e os republicanos, fora deste marco, fora deste marco. Nin aínda así os liberais se puxeron de acordo. E por iso hai que agardar a restauración para que, bueno, mínimamente se poñan de acordo para que con ese pacto de elites, ese pacto non democrático e ese pacto que inclúe unha sistemática falsificación electoral coa participación da monarquía, se poñan realmente de acordo. Pero fora quedan completamente o resto das opcións. Entre elas, a representada pola democracia e representada polos representantes desa democracia. Non? E que idea hai da democracia realmente nos actores políticos en pugna, nos actores políticos que tocan poder na España do século XIX? Pois é moi simple. É moi simple e non creo que haxa tampouco que afondar moito. A idea que hai do liberalismo español respecto á democracia é francamente negativo. Francamente negativo. O liberalismo conservador nunca vai aceptar principios democráticos, nunca, nunca, en ningún momento no século XIX, en ningún momento. En 1881 nin en 1885 tampouco fan. Tampouco fan. E o liberalismo progresista e logo o liberalismo fusionista lle vai costar Deus e axuda. Porque todos sabemos que o sufragio universal de 1890, masculino de 1890, se chega, pero se chega daquela maneira, como unha componenda dentro dos propios liberais, non coa idea de facer un sufragio universal e permitir que efectivamente haxa unha mínima competencia electoral entre as diferentes agrupacións partidistas que podía haber no momento. Dito dunha maneira moi simple, e isto é algo que se ve moi ben en moitos discursos do século XIX, tanto en Cánovas como en Sagasta. Hai unha anécdota moi bonita cando, moi bonita, destas que aos historiadores nos chama moita atención, cando Cánovas se enche de satisfacción cando escoita nun debate a Sagasta defender o sufragio censatario. Se Sagasta, que no sexenio democrático defendera o sufragio universal, logo se pasa con armas e bagaxes ao sufragio censatario. E Cánovas está encantado, porque, de alguma maneira parece que Sagasta entrou no redil. Por qué? Porque cando os liberais no século XIX falan de democracia, sempre relacionan con anarquía, que además logo vai dar lugar de novo a un sistema autoritario, sempre unha especie de pescada que se morda cola. Sempre falan de tiranía do número e sempre falan de tiranía das masas, e despotismo das masas. Isto se cansou Cánovas de falar desto, se cansaron todos cantos conservadores houbo, pero tamén moitos fusionistas partillaban claramente desta idea de que a democracia en España era basicamente sinónimo da anarquía ou de tiranía do número. E aí o sufragio censatario, por exemplo. Por lo tanto, quenes son os que realmente defenden a idea democrática na España do século XIX? Pois moi poucos. Eu creo que moi poucos. E eses poucos son os republicanos. Os republicanos, sexa na primeira versión do republicanismo, esa que se escinde da agrupación progresista en 1849, dá lugar ao chamado, eu diría que mal chamado, porque realmente non era un partido, era unha agrupación, Partido Demócrata, pero sobre todo andando o tempo cos republicanos. Cos republicanos que nun primeiro momento non poden defender a república porque non se pode, por lei non se pode facer, e que logo, efectivamente, xa o fan defendendo abertamente a república. Pero estes republicanos na España do século XIX, por máis que os estudamos moito e nos gusta moito estudalos, e dá para máis de 800 páxinas, eran poucos. Eran poucos e tiñan poucos resortes para influir socialmente. Tiñan máis nalgúnas zonas que noutras, é certo. Tiñan máis nalgúns territorios que noutros, é certo. Pero tocar poder no século XIX, sacando o experimento fracasado, ou que lle fixeron fracasar, non o sei, tremendamente complexo en todo caso, que se está celebrando agora tamén o correspondente bicentenario da Primeira República, pois realmente non hai outra experiencia republicana. Dito de outra maneira, os que defenden a democracia, que son os mismos que defenden a república, os mesmos, e aí a conexión é prácticamente perfecta, sobre todo en mediados de século, son poucos e teñen unha influencia social limitada, é dicir, aqueles que defenden o sufragio universal masculino, as liberdades de expresión de reunión e de asociación, o xuízo por xurados, o fin das quintas, a supresión dos impostos indirectos, un poder xudicial que non sexa movible,
a soberanía nacional exclusivamente nas mans do pobo, a liberdade de industria e comercio, a fin da escravitude, a descentralización política e administrativa e, finalmente, un sistema de tipo republicano. Estes son moi poucos en España, na España do século XIX. E isto porque eu creo que non podemos ler a democracia como unha simple derivación lóxica e pouco menos que natural do liberalismo. Eu creo que esta é unha lectura errónea. Eu creo que o proceso de democracia, por menos de democratización en España, o liberalismo debe algunhas cousas, pero sobre todo lle debe moito á loita dos demócratas e á loita dos republicanos. Unha loita complexa, unha loita moi difícil, unha loita na que sempre foron perseguidos, e unha loita, e con isto quero rematar, na que houve un espazo concreto, que foi por onde realmente se introduciron as ideas democráticas na España do século XIX. E ese espazo foron os concellos. Eses espazos locais, eses concellos, foron os primeiros nos que realmente se comezou a superar en cidades, non só en grandes cidades, sino tamén en cidades de tamaño medio, incluso en cidades de tamaño reducido. Se empezou a superar a fraude electoral da Restauración, empezou a haber unha certa loita partidista, por suposto aínda, entreverada de moitos componentes clientelares, pero xa empezou a haber esa forza, esa loita partidista, e é nas cidades, é no goberno dos concellos, onde entran os primeiros demócratas. E temos en Galiza un caso moi ben estudado e moi evidente, que é Coruña. Moi ben estudado, xa hai moitos anos, por Giadás, pero moi evidente que é Coruña. En Coruña é prácticamente o exemplo arquetípico de como as ideas democráticas dende o sexenio e logo en plena restauración son capaces de penetrar tamén por un tecido social moi particular que hai en Coruña e son capaces de entablar esa loita partidista e evitar que os candidatos monárquicos saian unha e outra vez elexidos. Outro espazo que está moi ben estudado, tamén se ve moi ben isto en Cataluña. En Cataluña tamén se ve perfectamente como son estas cidades de tamaño mediano, grandes cidades, nas que, sin caer en ningún tipo de utopía de se establece unha democracia, non, pero donde se empeza a superar todas as eivas que tiña este sufraxo manipulado de tipo por parte dos gobernos, por parte dos patronos clientelares, nas cidades. Isto é algo que, bueno, eu creo que falan moi ben dos que nos sentimos, bueno, de alguma maneira municipalistas, ou nos entendemos como municipalistas. E remato, non é unha casualidade, supoño que moitos estaréis pensando, que a implantación da Segunda República, pois efectivamente se faga a partir dunhas eleccións que son municipais. O que há determinado revisionismo histórico lle sirve para dicir que eso non era lexítimo, porque o que estaba en xogo non era exactamente, non eran unhas eleccións xerais, sino unhas eleccións municipais. É o mesmo revisionismo que fala de que, bueno, o famoso referéndum da autonomía de Galiza foi un enorme pucherazo. E o que hai que contestar que foi exactamente o mesmo pucherazo que todas cantas eleccións se celebraron no Estado español dende o comezo do liberalismo. Non hai ninguna que non o fose. Ninguna que non o fose na restauración. Houbo manipulación nas eleccións da Segunda República e tamén houbo manipulación, sí, certo, na votación do Estatuto. Claro que sí, como todas as anteriores. Ou é que alguén coas trabas e coas condicións que se poñían para aprobar o Estatuto se podía imaginar que podía sair adiante? Evidentemente non. Que é o que nos interesou aos historiadores? Pois que había unha forza política ou unha amalgama de forzas políticas dispostas a loitar a prol dese pucherazo. Igual que viña acontecendo durante todo o século XIX, igual que viña acontecendo durante o que iba do século XX. Bueno, e isto era un pouco o rollo que vos quería soltar. Pues, grazas. Moitas grazas, Moncho. A verdade é que como me cambiaste un pouco o guión, agora estou un pouco descolocada sobre o tema. E do que acabas de decir, e antes de dar paso, eu creo que é moito máis interesante que fale o público que está na sala, e antes de dar paso ao que teña que decir,
Eu, de todo isto que acabas de dicir, saco unha serie de ideas que non sei se están equivocadas ou non, pero que de algún xeito herdamos ou a parte das eivas que podemos detectar no funcionamento democrático actual, moitas as podemos recoñecer neses comportamentos do 19, non? Quer decir, vas fiando unha serie de argumentos para decir que a democracia é imposible que xurda nese contexto político do 19. Por que? Pois porque hai violencia, porque hai bueno, por unha serie de cuestións, e non todas, pero hai unha serie de cousas, non? Que parece que siguen presentes. O unitarismo, é dicir, esa idea de que ten que haber unha España uniforme de alguna maneira, non? Parece que sigue aquí. Ese dereito á insurrección que tú falas como a non aceptar a derrota, me chama a atención porque eso agora é algo que non sucede única e exclusivamente no noso ámbito, sino que estamos vendo que a partir do trampismo e de todos estos é algo o que está sucedendo en Brasil, o que sucedeu nos Estados Unidos, etcétera, que é algo que parece que se está revelando así a nivel global. O tema da influencia da coroa, ese poder que aínda mantén, aínda que só sexa no papel e que despois bueno, pues está máis ou menos lavado ou digamos oculto, pero que sobre o papel ese poder de elexir está o de designar a quen vai formar goberno está aí. É dicir, parece que hai unha serie de cuestións das que non nos terminamos de desembarazar. Non sei se por idiosincrasia ou porque... A ver, eu creo que a democracia española é unha democracia xove. No, sí. Moi xove. É dicir, realmente, se consideramos que as primeiras eleccións minimamente democráticas e de continuidade son a partir de 1979, é unha democracia que ten 4 días. Sí. Realmente, unha democracia xove, moi xove, non? E a mí, o que, de verdade, que o único que me preocupa e para o único que me parecería pues, interesante explicar algo deste tema, sobre todo a rapaces que non coñeceron nada máis que é un sistema democrático, é convencelos de que igual que disfrutan da democracia se pode perder e que é un proceso completamente aberto. E isto non é facer alarmismo, non é facer alarmismo. Tu te vas agora a moitos países da Unión Europea onde hai principios democráticos que están a ser directamente conculcados. Vas a Hungría, vas a Polonia e o ves perfectamente. Te vas a, que, bueno, para algún sea casi a cerna da democracia Estados Unidos, e eu, algunhas cousas que leo Estados Unidos directamente sinalan que hai un estado prácticamente de guerra civil larvada, porque hai un enfrontamento, unha polarización da poboación que leva a que millóns de persoas non acepten o resultado de unhas eleccións democráticas, trumpismo, como lle queiras chamar, non? A mí iso é o que realmente me preocupa de todo isto. O único que realmente me preocupa debe ser que é de formación, de que eu lle dou eso, aulas a rapaces e rapazas que van a ser futuros mestres e mestras. A min é realmente o único que me preocupa deste tema. E eu creo que os docentes debíamos de facer un esforzo por situar o tema nestas coordenadas, para facerlles un pouco máis atraínte tamén a historia do 19, para que vexan que o que chega hoxe é produto dun proceso. Un proceso que ten os seus problemas, que ten a súa temporalidade, pero no que é realmente importante que é un proceso que continúa en marcha, que sigue estando aí. Dábámola por feita, pero eu creo que a día de hoxe non podemos dar absolutamente nada por feito, sin ser alarmista ni moitísimo. Pero bueno, isto é unha opinión evidentemente moi persoal, non? Como a todas, non? Pero eu creo que sinceramente, me parece que se este tema e o propio coloquio é interesante, debería de ser interesante, sobre todo, a este nivel. A nivel de que, bueno, tomar conciencia de que nada cae do céu, nada está para quedarse, e que isto hai que seguir afondando e hai que seguir traballando
dentro do meu punto de vista, unha democracia de contido máis social, bueno, máis intervencionista, dentro do punto de vista económico, para evitar estas desigualdades brutais nas que estamos caendo, con a igualdade real de oportunidades, porque eu creo que principios básicos que creíamos asentados, desde logo, non vexo que estén tan asentados a día de hoxe. Non quero facer referencia a Italia, pero bueno, está aí. Non quero facer referencia a Grecia, pero está aí. Son países da Unión Europea. En fin, non? Acabo de ler hoxe na prensa, en Chile a dereita gobernante, ou a dereita quere volver a unha constitución aínda máis conservadora que a de Pinochet. Estas son cousas que eu creo que nos deberían de levar a unha mínima reflexión de que a cousa está seria. Está seria. E se temos en conta xa a China ou a Rusia, pois entonces as cousas ainda se complican moito máis. Ou a democracia da India. Ou a democracia da India. O país máis poboado xa do planeta, unha potencia económica, que ten un sistema formalmente democrático, é certo, pero no que sigue habendo unha sociedade de castas. Igual que había hai 70 ou 80 anos, e no que, por exemplo, os dereitos das mulleres non están reconhecidos. Non son 3 millóns de persoas.